Ola xente, que tal? Como estamos? Benvidos unha vez máis aquí a YouTube, benvidos unha vez máis a un vídeo onde imos a repasar un deses cartéis de festival que merecen moitísima pena. E nesta ocasión, atención, collede papel e boli porque non só merece a pena polo pedazo de cartel, pola organización tan tremenda, polo lugar onde se celebra, sino que ademais, porque non hai excusa, é de entrada de balde. Sí, sen pagar un euro. E agora, cando vexades o cartel, ides a flipar de como isto se pode disfrutar sen pagar nada. Cero euriños, cero euros, porque xente, estamos falando do Festival das Carrilanas de Esteiro, que este ano celebran o seu 35 aniversario. Unhas carrilanas que son o plato forte dun fin de semana 19, 20 e 21 de xullo cheo de moita música e moitísimas actividades. Como estades vendo, van estar Tanxugueiras, Sidecars, Derrapans, Mondra, Xavier Díaz e as Adufeiras de Salitre, Monelus Dop, Capital Boscoff, Lontreira, Galician Army e moitos máis artistas que se coñecerán proximamente. E que, de verdade, o sea, flipade Tanxugueiras que veñen de encher o Coliseum, Sidecars, un dos grupos de indie español máis top do momento, Derrapans, xogan na casa, veñen de encher a Capitol e están facendo un verán que está cheo de moitísimas datas. Mondra, unha das sensacións do 2023 que está ante o ano da súa consolidación e que máis vai estrenar novas cancións. Xavier Díaz e as Adufeiras de Salitre, que dicir, puro talento, pura tradición, puro espectáculo sobre o escenario e espectáculo o de Monolius Dop, sempre direi, un dos grupos máis infravalorados do panorama musical galego. E ollo, porque tamén imos a ter a oportunidade de ver a outro grupo que tamén xoga na casa. Capital Boscoff, sabedes que dende aquí, temos aquí o disco, abogamos para que os vaiades a ver sempre que poidades, porque un deses grupos que vai dar que falar. Se temos a Sidecars, un dos grupos indie por excelencia do panorama español, Capital Boscoff vaise converter no grupo de referencia indie aquí na nosa terra. Seguirá a música con Lontreira, outro dos grupos revelacións do ano 2023, que cada vez teñen un espectáculo máis rodado no que se complementan os tres dunha forma increíble, e xa vos digo que o seu vai a ser baile completamente asegurado. E para baile, o que nos van ofrecer Galician Army, que me sorprende que non estén en máis festivales, en máis cartéis deste ano aquí en Galicia, porque as súas sesións son auténtico espectáculo, son desas sesións que non falla nunha canción, sempre a topísimo e sempre cheo de temazos. E ollo, porque se quedan grupos por anunciar, temos isto a saber o que nos van a ter ali en Esteiro. Atención xente, porque nesta ocasión, este ano, haberá 3 escenarios onde poderemos disfrutar de todas estas actuacións que terán lugar ao mediodía e á noite. Un dos escenarios estará na Alameda de Esteiro, onde ademais vai haber actividades infantís e o tradicional mercado que este ano celebra a súa quinta edición. Ollo, porque como dicía antes, as entradas son de balde, pero se vos facedes socios da asociación que organiza as Carrilanas de Esteiro, por tan só 15 euros, teredes acceso prioritario ao recinto. E xa vos digo, vais encher, así que eu de vos non perdí a oportunidade, facíame socio, axudaba a que este evento teña lugar, porque por tan só 15 euros entraredes antes que nadie e ademais disfrutaredes deste pedazo de cartel. Así que xente, 19, 20 e 21 de xullo, vémonos en Esteiro, vémonos no Festival das Carrilanas.